Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semana máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas conflictivas e que non saben resolver os seus problemas. Para vos vai este programa. E a verdade é que estamos últimamente vivindo unhas circunstancias internacionais xeopolíticas que nos obrigan a abordar este tema de conflictos bélicos, tal vez, de conflictos familiares tamén, de conflicto social, para darlle pois ese toque humorístico que os mequemeques desprenden. E para falar claramente de xeopolítica e cousas bélicas, teño o placer de ter dúas persoas expertas no tema, como cada semana. Falo de Lidia Veiga. Que pasa? E Xubi. Oni-chan. Ai, Dios! Dios! Acabo de asustarme e excitarme a ver. Que cosa más Creepy. É que estaba pensando co anterior programa que me decías en plan, buah, Xubi, pero que máis? É Xubi ou Xubi? Pois estaba pensando en Xubi-chan, pero era en plan de, no. Subionechan. Xubi-ne-chan. Pero fixo non ben, verdad? Sí. Ben, pues la Ben, entrou ben, vale. Entrou increíble. Pero Incredible. deixoume un pouco estremecido. Ice frío yellow. Sí. Pero moi ben, Ti vales para ir esos concursos de... De Carlos Latre. No, de cosplay, que se No, van, por se son favor. ali ao escenario e fan... Home, caracterización E fan... Oni-chan. Cosas do otaku, ¿no? Como Dame grima, dame grimilla. Para un montón de programa tú solo, en plan Que con sobre- ASMRs así. que sobreexpresan todo así moitísimo. Demasiado. Bueno, é unha maneira de expresión. Está genial. Aí Se cada eres quen- otaku, te queremos. Desde aquí, tú conoces nuestro mundo también. Seguramente algún metecmeque otaku hai. Eso é. Eso segurísimo. Por probabilidade fijo. Sí, é que somos carne das persoas que non son queridas socialmente. Eso é verdad. É así. Tal Claro, cual como vos comentaba ao principio, este programa está sendo grabado a primeiros de mes. Tan ding gan ding gan ding galan ding dang galing galan da. La. Tan E ding claro, gan. hoxe é día de Noite Boa e non sabemos realmente como é as circunstancias actuais do que está pasando no mundo. Yes. É dicir que ao Somente mellor que está María Carey presente en nuestros seguramente corazones. María Carey All I está want for Christmas is Meque-Meque. Por ejemplo, Hai que montar o hit, melodía polifónica. Llama al 5544. Que palabra. Meque-Carey. Vexo. Pero o que quero avisar e quero deixar claro é que, claro, este programa está sendo grabado. Nos non nos facemos responsables de como este actualmente a situación internacional. en general facémonos totalmente irresponsables de absolutamente todo. Exacto. Sempre. Se alguén nos quere denunciar, non podes, porque estamos avisando. Ña, ña, ña. Esa E nada. de que imos falar, Martín? Pois, dalle aí. Call. Yes. Peace. Yes. War. No. Never, never war. Claramente estamos falando do que está acontecendo no mundo e sobre todo o tema conflicto, que agora está de moda, pois agora mismo está de moda, as frases de Maduro. E eu Que non as frases de maduros, son cousas No. diferentes. Clarísimamente diferentes. como era a frase esta de Jordi Wild, de Madurito así de... Solamente o coñeces ti. Calda 70 que pode ter. a mítica que aparece él así semidesnudo, ¿sabes? Sabes, dicindo a cosas frase. moi raras. Joder, fui meme. Non Ali sei. por 2023. Tiso. Saliu hasta no Rewind. No rewind. Bueno, o rollo que eu teño a miña pouca capacidade xeopolítica e de politólogo, fanme pensar que Como os cachou? Es que acabas de decir politólogo. E Claro. solo te imaginei sendo experto de politonos. Non sei por qué. Perdón. Pasado este momento, imagínate.
Claro, para min ese é un chiste. Ben. Este para mí é un chiste moi 2014. Pero si, os politólogos, os que estudan ciencia política, claro, eu vexo a situación actual con Maduro, como audios e vídeos que acabamos de presenciar, que non sei como está actualmente o panorama actual, bueno, a situación de Venezuela agora mesmo. Parece Rajoy falando. Mire usted. Porque actualmente, lo actual non sabemos se é actual. Reiterativamente. Claro. Pero o caso é, non sei se a día de hoxe pasou algo, espero que non, tocamos madeira, polo ben da xente, non? Porque se hai algo é que algo está pasando e é malo para a xente pobre, casualmente, non? Pero tamén penso de que se non pasa nada é porque Maduro se está librando dun conflicto bélico internacional a base de meme. Pode ser. A base de meme. De eso sabe moito político español, do meme, non? Eu non atacaría a un señor que me di eso. Non, se me di never war, eu non ataco. Eu non atacaría a unha persoa que vive do meme. Claro, pensando na miña limitada estrategia... por iso nunca atacaron España nestes anos. Non atacaron España porque vivimos do meme. Non poden destruir o país que máis exportan memes. Claro, a mellor arma é o humor. É o humor. Eso dixémolo ao principio do programa, ao principio dos inicios dos Mequemeque, que nos batallábamos co humor. Por qué? Porque os Mequemeque naceron xusto uns meses antes da invasión de Ucraína. É certo. E claro, había que un pouco explicar, claro, exército... Non o provocamos nós. Non o provocamos nós. E a nosa arma é o humor. Claro, nos non... E as pistolas de burbujas. De burbujas desas que molestan. Por iso vos quero lanzar preguntas para saber un poquinho... Que pesado que pesado. Como lle mola, E que a mí entrame unha presión tan grande. De repente di preguntas e digo, non vou ser inteligente. Pregunta. Claro, me quedo bloqueado. Pregunta. Empezas por ali. Sí, vou empezar. Claro, que vale. Intentaba que cada programa empezar por uns para ser un pouco máis... Bueno, vale, veña. Vale, a ver. Xubi. Que foi eso? Foi un miañar de gato, foi eso. Xubi, como solucionarías ti un conflicto familiar? Un conflito familiar con empanada. Xa está. Hai aplausos, Penso que do sí, público. ¿no? Pero a ver, filloas tamén, pero empanada mellor. Que empanada. Aí xa volve o conflito. Que empanada. A ver, é que aí, claro, depende dun círculo que haxa na casa. Hai se hai xente vegetariana ou vegana, pois aí máis complicado. Hai só dos tipos de empanada. Zamburiñas. No, bonito e bacallau. Bacallau con pasas ou non? Chocos. Bacallau con pasas ou non? Vos ti de que zamburiñas. É que de zamburiñas, Team bacallau ou team bonito? Team empanada. Esta come que lle den. Que igual que as croquetas. Eu son Pois team tal cual. croqueta. E ti eres de algún team? Do Team Rocket? Eres de algún team? Home, das de marisco prefiro máis. No, de bacallau ou de bonito? Bacallau. É que gústame de bacallau con pasas, pero somente a que fai miña tía. Ulala, excuse-moi. É que fai moi ben a masa. O sabor, por exemplo, eu odio as pasas, pero na empanada aí sí. Te jode, claro, empanada prefiero de atún porque fai miña abuela, pero teño que elegir así en general, se houbera unha guerra e só pudiera comer empanada, sería Claro, se bacalao. tiveras que sobrevivir durante toda a tua vida comendo unha empanada. Team bacallau, Bacallau. Sí. Ves, aquí hai conflicto. E eu non la soporto. Pero por eso non estás a miña familia. Ah, é verdad. Pero como resolverías logo este conflicto novo Partindo cachitos, veña, comede así como capaz. o rei Salomón? Ah, moi ben. Pero así non falan, comen e non falan, entón. Es que cuidado ca comida que ten un gran poder de solucionar conflitos. Cantas veces de estar enfadado ou imagínate, estás de mala leche, incluso soluciona o teu propio conflito, porque eu moitas veces estou enfadada e é que tiña fame. Hai xente que se enfada por fame. Sí. Están enfadados, darte de comer e calman. Sí. É unha cousa. É que envenenar o ponche non me o plan. Así que, moi ben, moi ben. Sí, E vale. pareceu unha resposta. O de empanada xa me solucionou todo. Así. O clip de TikTok vai ser ese. Ah, bueno. Xa non hai... Lidia, Contame. que discurso darías nas Nacións Unidas? Nas Nacións Unidas. Na ONU. Na ONU. Un discurso. Daría un discurso en galego, Ben, porque teñen traductores. eso é verdad. E faría un discurso tipo Fraguil, un discurso iribarne.
En plan, nestas datas do ano, sabes? En plan, algo así. Pensé que ibas a decir que no me muevas la cámara. Claro. Como me muevo la cámara, me levanto. Iba a decir eso, en plan, Ojalá. un dese tipo, un vídeo dese estilo. Si faría aquí mismamente, sabes? En plan rollo meque e daría un discurso apelando á violencia. Vai, Sí, sí, vai, Ai, que, ai, No, gas, escúchame. gas. Dalle. Si vai, ti vai que dicir a traductora que cale. Se falas ti, non falo eu. Gústame eso. ¿Quién es esta señora, por favor? Que deje ahora mismo de hablar. Es mi momento. No, pero... Irías meter merda entre os países. No, Mima, no, o de Zimbabue, o que che dixo? Non iría a meter merda. Eu animaría a violencia, porque isto é como os nenos, cando lles non toques aí, non fagas eso. Que Psicología fan os inversa. nenos? O Tocarei facer eso. Entonces eu, mataivos se queredes, e non se van matar, Vale, vale. porque a xente jalipollas. Moi boa resposta. Ben argumentado. Xubi, A ver, como sabes cando un conflicto non ten solución? un conflito non ten solución cando despois da campanada non siguen discutindo. É boísima esa. Vale, pensarei outra. Bueno, xa está, fixaches mo clip. Ahora uno estes dous cachos. Xa está. a- Repite, como vexo que non hai remedio. Ti ves aí que dúas persoas están en conflicto e dis, é que isto non se vai a mañar nin para atrás. Claro, cando a navalla afunde na... Xa, cando están aí en caso de pueblo. Cando chama ao 061. Aí non, xa non. Pois en ese momento, pero intento solucionar, digo en plan hasta aquí, ou que punto teño Non que sei, ver. non sei, o que a ti nivel de digas. discutir ou a nivel de que hai moita relatividade con eso. O que digas, en plan o que de teño que chamar os bombeiros para que apaguen todas as llamas de ira e crueldad. Ou é que nin co viño axuda. A mellor o viño en a solución. Ou peor, empeora. Ou empeora. O mellor ese é o teu top, en plan, se cubiño isto non mellora, non ten solución. É que aí, pois, que opción poñer? Ou como remedialo? Me poño a cantar. Un karaoke sempre axuda Por moito. exemplo? Canción ou un tipo de Que karaoke? canta? Modelo karaoke? No, canta, que cantarías? Ganjin. Ai, xa está, perdón. Ben, vale. Pero Pois- eso non ten letra, ñinga, ñinga, ñinga. Sí que ten, é indio, pero non controlo do indio, entón estou facendo o que podo. Pero eu penso que é un indio intentando cantar inglés. Pode ser. Nadie sabe. Vale, vale. Lidia, Dime. despois dunha boa disputa, necesitas un tempo de desconexión ou prefires a reconciliación rápida? Reconciliación rápida non existe, eu necesito tempo. Eres das que está discutindo e dis, mira, déxame ir dar unha volta. No. Ou contrátale. Ou, a onde Vas vas? ti dar a volta. Que non me movo do sofá. No, A no. onde vas? Hasta que se solucione non te No, moves. mira, eu son das persoas que eu, se teño un problema con alguén, Penso que planto un par de hostias. eso de último. Camán aberta. Así, No. así. Pero pásame que se teño un problema con alguén tendo a querer falalo, quero solucionalo, pero a veces lévome mal co feito de que esa persoa non queira falalo, porque a veces eu necesito solucionar algo que non ten solución inmediata ou incluso a corto ou largo plazo. Entonces estou aprendendo a deixarlle tempo ás cousas. A ter paciencia, basicamente. É que hai persoas que non o queren solucionar no momento. No, no, Necesitan, no, no. pois, como baixar os fumes, relaxarse. Totalmente. Sí, sí, evadirse Sí, sí, un sí, pouco. E moitas veces un dos conflictos é que porque hai unha persoa que o quere solucionar xa e a outra persoa está moi quente e dis como mentres agora revento. A mí o Me que, pasa, o que me pasa moitas veces é que cando, por exemplo, a mí me ven alguén a dicir Lidia, fixeches isto ou pareceume mal isto, eu síntome fatal. E posicionome rápido en víctima. No, hombre, pero é que eu non quería facer isto porque é que e en vez de ter en conta os sentimientos da persona que teño ao lado que me está dicindo, oye, pareceume mal isto e asumilo, cóstame un pouco ter en conta eso e non centrarme en ai, Dios mío, fixenlle daño, ai, Dios mío, como soluciono isto? E volvome así un pouco loca, pero nada que non teña solución. Vale. A mí relájame moito pensar iso. Todo ten solución nesta vida, como di miña abuela, menos a morte. Pois son maneiras de resolver conflictos e como afrontades vos, a verdade. Eu a mellor tamén vos lanzo un conflicto moi galegueiro, por exemplo. A ver. Que faríades se de repente chegades á vosa leira e o marco está movido? Movelo outra vez? Pero para Xa. onde? Para onde estaba ou para un pouquiño máis para adiante?
para onde estaba. Eres legal. Sí. É que Que os marcos é moi importante. Os marcos son a hostia. Por eso. Entón, meterte aí, home, depende do veciño, pero... Vin historias así, ao final fico Claro, correndo vai, cando no. o veciño. Así Pero que espérate, imagínate. estamos Paso de falando do meterme- que ven sendo de marcos de pedra. Marcos de fácil movición. Claro, é que os marcos non son tan fáciles. Ahora meus abuelos acaban de cerrar ben a finca e meteron aí moitos miles de euros. Se eu teño que volver a movelo, penso, mo prefiero perder uns cuantos metros de finca, sinceramente, porque agora cerrar algo costa moito diñeiro. Pero que hai vos marcos. Eu a primeira vez que vi un marco de verdade, Sí. que son marcos, son os marcos que teñen testigos. Non sei, ao mellor en todo o país non é Sí, así. sí. Pero o marco gordo é un pedrolo que é moi difícil de mover, que como movas, notase que se moviu. E despois hai outras dúas pedras que son os testigos que están ao lado do marco, que tamén son vos pedrolos. Claro. É dicir, ti eso, se o moves, realmente estás dicindo movino. E as miñocas que están debaixo que poden testificar a túa contra que viron a túa cara. Porque é gorda Claro. E dis, quero problemas. A xente de facer esa... a propósito. Home, é que ti se moves un marco vais dar contra Bueno, coño, a que xente. montar unha piscina e ten aí espacio e quere alargalo un pouco máis. Mira, todo é falalo, porque nese caso, por exemplo, ti podes dicirlle, mira, veciño, que che parece? Si Invito ti... a piscina. Claro, deixasme estes 3 metros e medio que me faltan para plantar a piscina, pero tes pase VIP. Tipo, la mañás, ves? Claro. E bañaste na piscina cando queres. Claro. Non é mala, piscina comunitaria. Depende de canto me pida, Pero solo o que corresponde aos 3 metros e medio. Non me Dicir, interesa. das augas do 3 metros e medio pa aquí non as podes Oiches, tocar. que che regalen 3 metros é moito, É moito, Porque non son solo 3 metros para lá, son 3 metros e pos o lonco da leira. Dígoche unha cousa, mira, eu teño un trauma ahora cunha finca de meu abuelo, aquí voume sincerar entre vos, porque somos Dalle. dous pelagatos, e é que meu abuelo tiña unhas fincas a tomar por saco que eran moi grandes, e cando foi a restribución parcelaria, trouxeronlle, claro, dixeronlle, que che parece se che as traemos máis pa aquí, máis pa cá, pero son menos metros. Efectivamente, que pasa? Que non son urbanizables, dicir, que non son edificables. Pero as outras eran edificadas. Non, pero eran máis grandes. Be, ahora trouxeronllas máis pa aquí, total, pazo unha burra. Pensei que ibas a decir algo peor, que é a de son todo pedra. No, Que iso tamén pasa. non sei que, como era. A da lado de Cuenca non sei como É era. raro, porque case sempre o que ten a leira máis grande, deixan a leira grande. Que está pasando? Acaba de darlle un infarto. Dios, eres tú. Son eu. Rompería o casco. Vos escoitádelo? Eu escoito. Pois logo non son eu. Eu escoito. Fui a mover o Ui. casco, Pero nada, xa está, xa deixou de facer ruido. Eso foi este Terceira pequeno Guerra Mundial, estás aí? Interruptus. Xubi, ti É vas, que momento os marcos vas non comentar algo? Dos marcos. No, de conflicto. De conflicto home, bélico. El conflicto en xeral. Eu estou che lanzando aí unha bola por se a Ahora, queres non sei, que aproveitar. falamos de hostias de pueblo ou algo así. Por exemplo, os que hubo un carballo outro día ou así, pero... No, e digo, por se tes algo preparado por se o queres lanzar xa. Pois en sí, en plan, este de niveles de guerra... Por que sempre ten que existir guerras? Se nos poñemos así. Hostia, o John Lennon aquí. Espérate, Xubi Lennon. Xubi No, Lennon. pero... A ver, Xubi Mandela. No, a ver, é que un contaba de que estamos falando de todo bélico aquí. Obviamente non ia traer que ia falando do Risk. Pero está me gustando a túa camiseta. sí, é moi Ai, chula. sí. Ves moi apropiada para o día de hoxe. Para a xente que non nos ve, só nos coita, leva unha camisola deportiva de Gaza. Yes. Bueno, vin outras versións que teñen 2 estrelas como se xogaran o Mundial. Sí, algo así como engañaran aí. Tan chulas, Está guapísima. Aparte está pon Gracias. existir e resistir. Que está en galego. Así Sí. que moi bien. Marca boa, Cico, Cico. é a primeira vez. Non é boa? Sí, mítica de deporte. Non o coñecía. Puxeron pasta, Hostia. Xa ves, sí, invertiron aí. Sí. Se hai que Pero invertir así que sea todo neso. isto para donar e axudar aí con todo o conflicto. Así que había que levar para ocasión. Plus. Plus. Ocasión. Tic. PC Plus. Rite, Martín, rite, que fixo gracia. Pero claro, Dalle, a dalle. de diferencia de que cada vez estamos chegando a diferencias de clase no mundo. Onde vamos parar? Por eso mismo. Home, me podo poñer aquí a estender como fora un plan o discurso de Lidia na ONU, sabes? Que, Un de politono, reivindicar. como se foras un politono. Pero non sei, como logo empezaste a xuntar de os debates e logo a Navidad e así, entonces ao final a Navidad é unha guerra Sí, constantemente. liderada polo Grinch. Que dixo? Se a vida é unha guerra, a vida No, A Navidad. Si a Navidad. Sí,
Non. Volver a, en plan, a volver a ver xente que non queres ver, Ollo, se pode convertir nunha medio guerra. A Navidad oblígate a sentirte mal Outra vez, si outro non tes conflito. familia ou non queres pasala ca familia. Outro conflicto. Que? E ti és libre de pasala con quen che dea a gana. Como se queres Exacto. pasar sola e comerte unha centoliña sola. Os Tal cual. conflictos, outro conflicto. Cal é a vosa arma de guerra favorita? Unha macheta. Pero... Cambia de tema. Hacer matar a dos bolis, así. É que non, ahora de repente interésame sabelo. Eu hubo unha vez que intentei comprar unha ballesta. Pero por qué? Porque me parecía moi guai nun videoxogo. Polas risas. Pero cando foi unha tenda, o tipo me dixo mira, primeiro, eres menor de edad. Non tes licencia de armas. E seguramente non tes nin pajola idea de que usar con esto. E en plan, no. Pero para disparar unhas latas ou así no medio do monte, pois non era mala. Unha ballesta. Prefería máis eso que as pistolas do mercadillo, sabes? Estas... Das de que agua. No, das de balines, estas bolitas. Ai, as de balinos. Solamente Nunca comprei usei. unha vez nas festas do Apóstol e pola noite me confiscou a Guardia Civil En serio? cun colega. A mala sorte. A túa cal é? A miña arma? Ui, podería ter moitas, Pero eu creo que a palabra. Eu ia dir, a indiferencia. Vea, unha merda. A indiferencia é unha merda. Unha merda, a indiferencia é unha merda. Eu creo que a palabra, en plan, ti co que máis podes facer daño, Imbécil. clarísimamente. No. Nin con eso. No, eso é a palabra fácil. Eso é como tirar unha granada. Sabes? É como... Non ten elegancia ninguna. Sabes? Como te quería antes e o pouco que te quero agora. Me cago na puta, Eso dói, Ollo, Ou como te quería cando ti non me querías e agora cando é ao revés. Pode ser. Eso dói, Uf, estou me sentindo mal. Fai moito que non nos vemos. Fai moito que nos vemos. Pode Vemos haber e non moitas bebemos. pode haber moitas maneiras de facer daño, pero que as palabras definitivamente a min son das que máis me afectan e as que máis disponibles teño, sabes? Non necesito licencia de armas. Teño aí ao toque. Ao toque. Bueno, e unha navalla. Unha navalla como práctico, non? Meu abuelo sempre anda con navalla. E eu sempre digo, que bien, a xente que leva no bolsillo unha navalla multiusos. Moito. Esto Eu admito que as navallas dos pés, en plan, cando fixo nas pelis, en plan, dos espías, que lanzan así, en plan, de, que pisan así, aparece unha navalla, e digo, guau, E pero... nunca sabes, sempre a podes onde a compran? utilizar. Sempre, para calquera cousa. Para cortar as patacas. Había como anécdota de navallas, do importante que levar navallas. A miña aboa, fomos unha vez ao xulgado por X motivos. Bueno, continúa, Que non tamén. quisiera yo Que recordar. eu non quero recordar. E a miña aboa quería entrar no xulgado, sabes que tedes que pasar por o rollo detector de Sí, metal. sí. Claro, a mulleriña que se visto o programa mide isto, Sí. non lle chega nin ao micro. Metiu o bolso e levaba un cuitel, unha navalla, todo o que é punzante o tiñala no bolso. Miña reina. E día, como non vou levar isto? É dicir, na É súa vital, é esencial. se quero pelar unha mazá. É dicir, se lle quero cortar as uñas ao teu avó, como fa? E a min que me requisaron unhas tixeiras de punta redonda no aeropuerto. Eso xa me parece pasar. En serio? Ese é outro tema dos aeropuertos. A min casi me pararon 20 minutos porque tiña uns imanes na maleta e me olvidei de sacalos. Non podes levar imáns? Porque metal, objetos metálicos. Pero claro, non me acordei. Pita. Pita. Pero na maleta. Pi. Sí, porque de souvenir compras uns imáns. Pero non che mandan quítalo. Sí, eu tive que quitalo fai unhas semanas. En serio? Que sí. Estive aí un rato dicindo, no, hai tantas cosas metálicas. E vi os puntitos en plan. Pois mira, teño que Que dicir que carajos. cando volvín de Madrid, de facer Iribarne en Madrid para Santiago, collimos avión e eu traía de recuerdo unhos balines dunha pistola Casquillos que se destas, utiliza, unhos casquillos da pistola de Tejero, by the way, de recuerdo para facerme uns pendientes e quitáronme No. as tesoiras e non os balines. Ah, bueno. E non bueno. Pero vamos a ver, Que forte. non ten sentido ningún. E se me quero puñer aí como a Tejero no medio do avión a facer pu, quieto todo el mundo. Home, a ver, pero cos casquillos non vas a matar a alguén así lanzando. Disti teño moi boa puntería. É moita forza. Vistedes que casi morre Tejero. Por lo menos a Wikipedia matou uno, pero no, estaba... Veu o señor da Wikipedia... Iso, corregir. Empezou a poñer Tejero era
un golpista... Aí sí que ten que haber moito debate. Hai xente que comenta en Wikipedia esa loita interminable co xente que hostia. revisa Wikipedia. Sí. Porque, imagínate, pos a alguén como, Iso por sí que é un exemplo, conflito Miguel, bélico. que é un produtor que contrata reparto xente ou así, e toda esa información é falsa, entón outra persona ten que vir aí e descubrir ese detalle, esa información. A É min complicadísimo. pasoume de intentar poñer xente Coñecida. da sociedade galega coñecida, Sí. facelle a súa páxina, por exemplo, en español. Sí. E che manda mensaxe, non é tan importante. Vamos a borrala. Amén. E borrana. E non che deixan. Pero antes podías a calquera. No, ten que ter certa grado de relevancia. E digo eu, quen és ti para dicir se é relevante ou non? Claro, iso como Efectivamente. Como valoran eso? Pois non o sei. O sea, que hai un consenso de esta persona sí ou non. Pois montemos un piquete aquí. Pois sí. Pois veña. Vamos a editar páxinas ahora da Wikipedia. Vanse cansar a corregir. É que non me parece xusto. Por peores motivos, o sea, por mellores motivos empezaron unha guerra, Ya. Pero aí hai debate, polo menos na Galipedia. Ti entras na Galipedia, a Wikipedia en galego, e ves, eu que sei, Fraga, Sí. nacido en Galicia. E ves Castelao, nacido en Galiza. Aclaradevos. Pero vamos a ver. Escollede unha. Non nos vale calquera. Porque unha nacionalista lle poñedes Galiza e Ai. outro Galicia. Como eu onte, en Navarra, ao final de todo, chamándolle Onte, o Euskadi. 23. Fostes o 23. Fai dúas, bueno, fai O máis 23, tempo. o 23 Navarra. efectivamente. O 23. O día que fun eu a Navarra, ao Teatro Gallarre chamelle Euskadi. Nada mal. Ainda se fora Euskal Herria, ainda que o compran, pero... Me cago en la mar salada. Bueno, A mellor pensaron que entraba dentro da broma. no, leváronse ben conmigo, non houve problema. Bueno, como Jennifer López cando dixo que estaba en Vigo, o concello de Pontevedra, tamén, pues, Bueno, a ese nivel. Para ir rematando, eu simplemente quero comentarvos como ides celebrar o día de hoxe. Porque van ser as 8:30 agora e imos Sí. marchar para cear cas nosas respectivas Xa, non sei que familias, gala hai. ou solos, porque claro, aquí agora mismo... Claro, non sei que ides Claro, facer. e especial de José Mota ou algún destes. No, ese é o 2031, non? O mellor fan dous, non Oxe sei é que... o do rei. Oxe é o do rei. O do rei que son non fala así. Ora é o outro. Sí. Como fala? Ah, el Philip. O afogado. El O que Philip. fala afónico. Falar así como máis arriba, non? Bueno, españoles. Parece... Gracias. Parece Carmen de Mairena, por Sí, un pouquinho. Va a decir, Onichan. Carmen de Mairena dicindo Nechan. Dios a teña na súa gloria. Como ides celebrar o... Pois espero que teña empanada. Xa. ¿no? Pois mirade, eu vou a celebrar a gardo se todo vai ben coa miña familia, está meu abuelo de cumpleanos. O 24. Como te quedas? forte. Sí, Guau. sempre é un día especial, non porque sea Navidad, que tamén tomamos las vieiras de miña abuela, que eso é manjar celestial. E celebrarlo coa familia. Estou coa familia o quentiño ao lado da cociña de leña, non atopo plan mellor de No, feito. nada mal. Eso desde despois da cea xogar a xogos de mesa. Bingo. O bingo. O bingo e compramos, o sea, non xogamos con monedas ni non nos vai ese rollo. Compramos Billete. con achadas. Ah, vale. Con achadas tipo unha esponxa po baño, unha Bueno. baralla de cartas, un parche pa unha bicicleta, cousas así. Bueno. ¿Qué está pasando? Es que nos están atacando. Esto claramente é... Están nos hackeando vivos. A eh. ver se vai o puñetero móvil, Eu creo Martín. que sí. Sí! É a cobertura. É o móvil. É a cobertura. É o El móvil. tiki-tiki. Era o móvil. Martín está nos Era o móvil. hackeando o Está- programa. Está hackeando entrando algo móvil De Hackeando feito, Nadal. pode ser que se disolva o exército meque despois de este programa. porque nos están hackeando. Guerra. Desde dentro. Como dixo Saruman, guerra. E ti que onda? Xogas a xogos? Non moito, o sea, poñemos a gala de Rafael ou temos en varios DVDs. Sigue De vivo. galas, nos nosos DVDs, sí. Ha o sea, vuelto en forma de chapa. Pero sí, non moito de tradición temos ver a gala de Rafael. Ah, O sea, xa houve varios anos que compramos varios DVDs. é indefinido. Indiferido, Me perdón. encanta. Definido, claro. Por se acaso non está na tele, pois decir, Pois bueno, poñelo, por pois se poñelo. acaso. Exacto, te la cara, Encántame. E ti que? Que ti E ti que? moito preguntarnos pero nada a falar. Me Xa. gusta me preguntar. Cear tamén. Sí. Bacallao. A mítica, vou cear. Un turrón, un panetone, un eso, por polvorón. exemplo, espero que algunha vieirinha tamén caia. Que rico. Ai, ben. Pero na miña casa tamén é super sagrado de comer bacallao con pataca cocida. Que rico. Comida moi gallega. Home,
E pois Home. empezouse a instaurar, pois eu vos preguntaba o tema dos xogos, Claro. porque na miña familia ahora como que se puxo máis de... Modo el tin, tin, tin. Sí, e a verdad que o Bueno. pasamos divinamente. Eu Divino. recomendo a xente que se pilla algún xogo de mesa, un bingo, un algo... Eu sinto mal, porque xa me apetece máis xogar aos xogos de mesa que salir a tomar algo de feito. Sí. Bah, Eu creo que tamén é, Dá outro é a rollo. idade. É a idade. pode ser. Acordaste cando que ver. salíamos 24? E ti eras o dos que insistías a ir o 24? Sí. Sí. Eh, Este ano creo que non, Este Non ano, conto. nada. Bueno. Volve para conto. Opa! Que está pasando? Alarma do espírito navideño. Que está pasando? Oh. Bueno, a mellor pode ser que non se estea escoitando moito. Pero temos a este fermoso abeto A Beto Funky. que nos está avisando de que rematou o programa e de que, bueno, que estamos moi felices de compartir este día tan especial con todas e todos vos. Unha das cousas que me encantaría é que houbera alguén cos meque-meque de fondo preparando a cea ou xa Vaya. empezando a cear. Algo que nunca vai a pasar. Bueno, esperemos que sí. Espera, pono donde estaba porque vai haber moito barullo claro, queremos despedir ben. Así Bueno. que iso, que espero que a xente que nos segue pois estea pasando ben coas súas familias ou con quen queira, porque a mellor non ten que ser a familia. Eso é. Ou con nós, escoitándonos. Ou con nós. Efectivamente. Que esperamos iso, que o pase moi ben. Así que nada, agradecerlle a Xubi, agradecerlle a Buah. Lidia, agradecerlle a Martín. E nada, Peace. que serán moi felices. ¿Cómo era la canción de John Lennon? Imagine us people. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need to greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people